genuinas. O Salón de Actos da Casa da Cultura de Taboada quedouse pequeno o pasado sábado na presentación da última novela de Otilia Seijas, Los amigos lejanos. Un acto que acudiron numerosos veciños, amigos e familiares da autora, quen estivo acompañada na presentación polo presidente de Hércules Ediciones, Francisco Rodríguez Iglesias, o alcalde de Taboada, Ramiro Moure Ansoar, o xefe territorial provincial de Educación, José Jesús Ramos Ledo, e Vítor Manuel Vázquez Portomeñe, marido da escritora, quen falou dos comezos da vocación literaria da súa dona. O único que quero dicir, simple e exclusivamente, é que eu creía na súa vocación de maestra. Sempre exerceu, e exerceu-na con entusiasmo, isto é evidente, pero é aquí que un bon día entrou o sarpullido de escribir. Xa dicía Oscar Wilde que para escribir non hai máis nada que ter algo que contar e contalo. Pois ela decidiu contar o que tiña que contar, e eu pensei que sería unha afición pasaxeira, pero non foi así. Prendeu a afición nela e ao mesmo tempo repartiu a súa vocación entre o magisterio e máis a escritura. Eu creo, non sei se foron 7, se 8, se 9 libros os que leva publicados, perdín da conta. Como comprenderán, ni nos leo tan siquiera. Que me perdone. Pero dous deles sí os tuve que ler, porque lles fixen o prólogo, e onde les é este. Xa que foi el prologuista da obra, engadiu Víctor Portomeñe co humor característico que o acompaña. Deste xeito deu paso ao presidente de Hércules Ediciones, Francisco Rodríguez Iglesias, quen destacou a importancia de Otilia Seijas na literatura galega, a quen moitos expertos consideran sucesora de Emilia Pardo Bazán, como puxo de manifesto citando unha crítica literaria á razón desta obra. Esta mujer insigne ha recorrido un largo trecho, desde un libro ya sorprendente, entonces Viuda de Vivos, 1989, saludada en su momento como una suerte de Emilia Pardo Bazán, es un verdadero arquetipo o piedra angular de nuestras letras contemporáneas gallegas. Ela sí que é unha profunda coñecedora de Galicia, que foi mestra, como falou Víctor, que coñeceu esa Galicia profunda e coñeceu desde a teoría, desde a práctica. E a mí me parece que esta é unha novela maravillosa que eu añadiría unha parte casi antropolóxica tamén, porque hai unha parte nos anos 50 que xa forma parte da antropoloxía de Galicia e que ela se estende digamos, fai unha radiografía perfecta dunha etapa pasada que todos conocemos e que foi moi importante e que está a punto de xa de perderse. E como somos moitos non vou falar máis, moitas gracias de verdad por a asistencia e desexo que o libro pois siga, evidentemente é un noveno, a novena isto xa non é moi serio. E vamos a ver se conseguimos que seña a Pardo Bazán do siglo XXI. A escritora agradeceu o apoio de todos os presentes e falou da idea central de Amigos Lejanos. Quiere ser un libro realista, en el que el papel central lo ocupan las relaciones humanas. Voy a hablaros de los amigos lejanos, pero no de la historia que en él se narra. Eso lo dejo para vosotros cuando lo leáis y descubráis la historia con vuestra lectura. No, yo voy a hablar del más importante valor que en él se celebra: la amistad. Los amigos lejanos que dan título a mi novela no son ni los menos frecuentados ni los que las circunstancias han alejado, sino los de aquellas épocas pasadas que han influido de modo decisivo en forjar nuestro ser, junto a los padres y maestros. Personaxes que ocupan un lugar fundamental nas relacións humanas tan necesarias para a autoestima, a evolución e a subsistencia. Unha novela realista que se desenvolve en ambientes recoñecibles da Galicia da posguerra, alá polos anos 50, onde a narración e descripción son claras e verosímiles. O acto de presentación de Los amigos lejanos rematou coa firma da autora da obra as persoas que así llo requeriron.
Bueno, boas noites a todos.